Este servicio autonómico, bueno, que é un servicio autonómico delegado nos concellos, a nós, concretamente, que somos un concello pequeno, como a maioría, a meirande parte dos concellos de Galicia, supúxonos un agravio, sobre todo para atender ao incremento de horas que se fixo dos usuarios da axuda no fogar, que nos parece algo moi necesario, moi valorable por parte da Xunta, pero é certo que a hora da verdade, aos propios concellos non se nos incrementou o número de horas e o valor das horas reales. A subida que supuxo por parte das empresas que levan estes servicios ou do propio concello que presta os servicios supón un auténtico desbaraxuste para os presupostos anuales dos concellos, que xa son bastante apretados e que en moitos casos nos vai a costar asumir. Concretamente, hai que sinalar tamén que as subidas que se fixo por usuario desde o grado 1 a do grado 4 por parte da Xunta foron incluso do doble. Nós non temos medios para cubrir e para prestar ese servicio nas condicións adecuadas, porque sí que é certo que para nós é o máis importante, pero notamos que os usuarios están moi descontentos ca prestación de servicios porque saben que lles corresponden moitas máis horas, pero nós non temos capacidade para prestalas, xa sexa por falta de personal como por falta de aportes económicos. Entonces, creo que sería conveniente por parte da Xunta que fixese un estudio e un análise da situación real que estamos vivindo e que fixese unha subida pertinente do custo da hora do axuda no fogar para que os concellos podan continuar actividades pertinentes sin ver mermada a súa situación.